Moi boas ao vídeo da miña segunda maratón. A primeira fora na Coruña no 2019, cunha preparación express de 5 semanas e acadando un tempo de 3 horas 3 minutos e 17 segundos. Para esta xa buscando un obxectivo máis ambicioso, como é correr a ritmo de 4 minutos o quilómetro. A idea inicial era preparala en 8 semanas, pero como xa sabedes, en xaneiro caín no trail Terras de Burón e tive unha fisura nunha costela que me tivo parado 5 semanas e non sabía se iba a chegar para poder correr a maratón, pero tras a alta médica faltaban 7 semanas e foi o tempo que a estiven preparando, todo pautado por Toño Matalobos, que ides coñecer en breves. Por aí vos deixo como foron estas 7 semanas, que me costou bastante, sobre todo as 2 primeiras semanas, por vir do parón, pero en canto recuperei as sensacións, pois xa foron saindo todos os adestramentos máis ou menos. Como vedes, pois atópome no velódromo de Vedra, onde fixen gran parte dos adestramentos. Ten unha distancia duns 250 metros, por exemplo, foi onde fixen a tirada longa de 31 km, así que xa podedes imaginar a cantidade de voltas que lle din durante estas 7 semanas. Estou aquí á espera de que chegue Toño para que vos conte o seu punto de vista destas 7 semanas. Bueno, pois estou aquí con Toño. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Vai vos contar a ver como me veo nestas 7 semanas de preparación. Bueno, foron 7 ou foron 6? Foron 7. Foron 7, vale. Pois a verdade é que, a ver, unha preparación dunha maratón dunha persona como Miguel que corre, pois mínimo deben de ser 8 semanas, pero a verdade é que el é bastante constante, fixo unha preparación bastante boa, sobre todo as últimas 2-3 semanas cando deixou un pouquiño trail. Bueno, é como eu a competir. Competir, sí. Gustalle moitísimo competir todas as carreiras. Entonces, igual sacrificamos algunha tirada longa por poder facer un pouco máis de competición e máis tirar un pouco máis de trail. Eso que nos provocou o mellor non ter uns ritmos tan rápidos como el pretendía para intentar chegar a unha marca, pero por outra banda tamén o competir sempre che dá un plus a nivel de cabeza e a nivel de estar aí sempre en competición, non? Porque ao final, cando preparas unha proba destas, igual se fai un pouco longo estar tanto tempo sin competir. Pero bueno, a verdade é que é moi cumplidor, fixo as series todo bastante ben, como che marcaba, e algunhas dou fe de que eran bastante duras, e fixoas moi ben, a verdade. E de cara ao obxectivo? A ver, a verdade é que eu, o perfil de Madrid, vindo un pouco da carreira da maratón, é un perfil duro, non é unha maratón como outras que hai en España, como poden ser Sevilla ou Valencia ou así, sobre todo na última parte, que hai que guardar un pouco enerxía para esa última parte, tampouco encontrarnos solo co muro ou intentar esquivar o muro e poder superar esos 4 ou 5 kilómetros con costa, non? Ese é o tema. Pero bueno, a ver, o que me gusta de Miguel é a súa fortaleza mental, sobre todo, e máis que entrenou en condicións e pasou carreiras bastante peores. Entonces, eu penso que sí que o obxectivo que está claro é que o vai conseguir, que é moi centrado de cabeza, non é a primeira xa que fai, a segunda, entonces posiblemente o consiga. Vamos a apostar por elo, non? Intentaremos. A ver o día. Hasta se pode mellorar un pouco. Sí, eu penso que sí, que o mellor hasta se pode mellorar un pouquiño. A ver que tal sale. Hai que ser cauto, sobre todo a primeira parte, a primeira hasta o 21, 22 kilómetros, non confiarse hasta o 30, e despois, a partir, se pasamos o 37, 36, 37, aí xa é dalo todo, botar o resto e intentar facer unha boa marca. Últimas consideracións así... Así como último consellos, pois mira, que chegue con tempo de antelación, que colla o dorsal mínimo día de antes, os 2 días antes, como vai facer el, que vai viaxar, vai estar ali 2 noites, que quente ben,
que faga algo de activación o día anterior, que se olvide o día anterior da maratón, é dicir, pode ser complicado. É difícil, sei no que é difícil, pero olvídate porque xa vas ter despois durante menos de 3 horas para pensar na maratón e un pouco máis desde que te levantes. Entonces, eu faría eso, despois o que ter ben preparados os habituallamientos, cando tes que tomar os geles, cando tes que beber, cando tes que tomar o isotónico, a temperatura do sitio donde vamos facer a proba tamén é importante para saber a roupa que debemos de levar, se levar, neste caso penso que vai facer calor, entonces non hai que levar nin roupa térmica, nin levar nada de roupa de abrigo. Tamén é importante non fiarse dos demais, os que teñamos ao lado, porque o mellor dache a sensación de que un tío pois vai para 4 o kilómetro e igual pois vai para 3.50 ou vai para 3.40, entonces podense engañar porque a xente non sale a veces como debe, sale demasiado rápido, non? Entonces, nos centrados na nosa carreira, nada, a ver que tal sale, pero bueno, non va a ter problema, esperemos. Esperemos. Pues nada, xa só queda disfrutar esos 42 kilómetros e xa nos vemos en Madrid. E nada, un placer adestrar estas semanas a Miguel, que teña moita sorte, a eso estamos. Gracias. Un saludo, chao, chao. Xa estamos por Madrid. Bueno, xa estou no apartamento, xa veño de comer un pouco de pasta, un pouco de polo, como curiosidade comín ao lado dun coche. Agora voume preparar para ir á Feira do Corredor recoller o dorsal, pero antes pasarei polo Bernabéu para velo por fora e despois xa recoller o dorsal. Así que vamos a preparar. Estoy ya que moi boas, xa menos de 24 horas para a carreira. Vin a este parque, que non sei como se chama, que está cerca do apartamento, realizar a activación, 27 minutiños. Agora xa facer un pouco de turismo, vamos a ir cara á zona do centro, a ver que tal está. Xa viste onte que espectáculo a Feira do Corredor. Despois vos ensino xa todo o que nos deron. Eu iba a enseñárvolo ante pola noite, pero seguín a cenar con miña prima, por aí vos deixo a foto. E nada, vamos xa
facer turismo, que habrá que ver un pouco Madrid. Pois xa estou no apartamento, despois desa tarde de turismo. Vou vos ensinar o que vou levar en carreira, máis a estrategia de alimentación. Equipación oficial do Brión. Dorsal con Miguel Iglesias Trail Run GZ, para que podedes seguirme se non facedes. Correrei cas Boston 12, calcetís da sorte, cinturón do desafío vértice, que é o máis ancho que teño, é para meter geles, se teño que guardar a cámara, pois é o que mellor me vai. En tema geles, levo este para quilómetro 18, este que o tomarei no quilómetro 26,5 ou 29, dependendo de como vaya, e este por se me fai falta, xa que non necesita auga, e podo tomalo cando me veña ben. Tema sales, levo con cafeína e sin cafeína. Con cafeína tomarei antes da carreira, irei alternando despois cada 50 minutos unha hora con sin cafeína e outra con cafeína. E esa será a estrategia que leve na carreira, a ver se dá resultado para conseguir ese objetivo. Queda por ensinarvos o que nos deron na bolsa do corredor, pero teño que ir buscalo, así que ensínovolo agora. Pois xa teño aquí a bolsa do corredor, nela viña este sobre onde traía o dorsal, pero xa o teño posto na camiseta, queda a pegatina para o guardarroupas, que non sei se vou usar. Tamén viña a camiseta que dan ca inscripción, moi chula.
Aparte eu comprei outra que me gustou polo dibuixo ese que ten por detrás dun chulapo correndo vestido co traxe de Adidas. Tamén viña isto que ven sendo uns imáns da organización da carreira, que eu seguirei usando os da carita feliz. Estes serán para a miña irmá, se os quere. E, por último, viña a nutrición para a carreira, que neste caso veñen dos geles, un de sabor de fresa e outro de cereza con cafeína. Vou usar os que le trouxen eu, xa que probei o de fresa nos entrenamientos é moi dulce, non me acabou de gustar, e o de cafeína pois non o probei, mellor non facer pruebas o día da carreira, non vai a ser. E aparte tamén deron esta outra bolsa que é para o guardarroupas, e dentro pois traía máis cousas. Unha botella de Monster, que non creo que bebo. Outra botella de Monster, igual que a outra, non vou beber. Unha cerveza sin alcohol tostada, esta pode ser que a beba. Que máis? Un cartón de leite. Isto é desinfectante para os malos olores. E por último, viña unha pulseira contra as drogas. E iso foi todo o que nos deron na Feira do Corredor. Agora xa só me queda descansar para estar preparado para mañá a carreira. Así que, a dormir. Buenos días. Chegou o día. Chegou o camiño da saída. Eu estou aí antes, xa teño a Castellano para baixar ata onde está o lugar da saída, na praza Dr. Marañón, se non me equivoco. Quedan unha hora exacta para sair. Vou a ver se pillo a saída dos 10 km que salen en 17 minutos. A ver que tal. Traigo aquí auga para tomar a primeira sal e despois a sufrir, a divertirse, o que faga falta. A ver se conseguimos esa marca, que para iso entrenamos. Vamos aí.
chegamos ao kilómetro 5, minuto 20, 39 creo que era, que vou 39 segundos por detrás, hai que apretar, vamos. ¿Qué tal? Qué desastre de salida, ¿no? Estás como un toro, Bueno, a ver que sale, que por que vas. Eu veño a celebrar os meus 20 anos de maratoniano. Sí. Debutei aquí hai 20 anos. Xa que se pode pasar. Eu vou ver se consigo 4. Pois mal será. Mas de momento vou ver. A ver despois. Que vas a 2.48. Sí. Eu quero chegar aos 40 e debaixo dos 4, pero despois os dos últimos vou ir de celebración. Xa vamos polo kilómetro 10, en 20 segundos xa por debaixo do tempo que quería. Un saludo a Miguel, que non sei que Miguel era, e Fren polos ánimos. Vamos. Acabamos de pasar o kilómetro 15, 59, 13, así que seguimos casi un minuto por debaixo. Vamos a seguir, que de momento bastante frescos, a ver como sigue a cousa. Xa acabamos de pasar o kilómetro 20 con 30 segundos por detrás. De momento seguimos ben. Vai empezar a tomar gales as pernas e a darlle as gracias a mi irmá e a Jonathan polos ánimos. Vamos. ¡Vamos, campeón! Kilómetro
25. Segundo reloxo, imos xustos, nin por riba nin por baixo. Perdi moito tempo aí ca auga, pero bueno, vamos recuperar a ver. Moitas gracias a Antía, Sergio, Gilberto, creo que era Carmen, non me acordo o nome, creo. Gracias por esos ánimos. Vamos. Xa pasamos o kilómetro 30. Como puñía o cartel, agora empeza o maratón. Xa levo as pernas como pedras. Vai me costar chegar, Eso que os últimos 6 son todos subindo. A ver como vai. Eso que veis aí detrás das árbores, o Parker Warner. Era mellor estar aí. Que sufrimiento ahora mismo. Xa kilómetro 31. Vamos. Xa kilómetro 35. Non hai aire, viño apretando. De momento 3:57 de ritmo. 2 horas, xa non me acordo. 19. Vamos. Venga. Dar las gracias a Neiro por los ánimos. Vamos. Muchas gracias a David por los ánimos. Vamos. Dios, qué tortura de carrera. Uf. Muchas gracias, Jesús, por los ánimos. Vamos.
Vamos, tío, sonríe, que tenemos cámara y todo, sonríe. Vamos. Hola, ¿qué tal? Enhorabuena. Sabemos. Gracias. Pois ata aquí o que foi a Maratón de Madrid, que cheguei a casa polos pelos. Creo que o único tren que chegou a Santiago desde Madrid foi no que vin eu, xa que despois houve un apagón peninsular, xa non chegou a ningún destino. Victoria para Aderar a Ouriza en 2 horas 9 minutos e 11 segundos e Marito Quetema en 2 horas 25 minutos e 55 segundos. En canto ao meu resultado, acabei no posto 111 e 27 da categoría, con un tempo de 2 horas 50 minutos e 42 segundos, a un ritmo de 4 minutos 3 segundos o quilómetro. O obxectivo non cumprido, xa que buscaba correr a 4 minutos xustos o quilómetro, e escapouseme por 1 minuto e 55 segundos. E todo neses últimos 6 kilómetros. Até ese punto ia dentro do obxectivo, pero esa parte final desta maratón e todo o tempo subindo, e aínda que fun dando todo o que tiña, vía como no reloxo pouco a pouco se me ia escapando o tempo. A pesar disso, e agora sabendo como é de dura esta maratón, estou máis que contento co tempo atido, a pesar de non conseguir o que quería. O que máis me sorprendeu foi o posto final, xa que quedar de 111 nunha maratón con 11.464 chegados á meta, pois nunca pensei que fora quedar tan adiante. Puntos nos que sei que perdín tempo. Todo o tramo da saída, subindo pola Castellana, bastante caos na saída, non sei se por ser xunto cos corredores da media maratón, pero non conseguía sitio para poderme poñer no ritmo obxectivo. Nos avituallamentos, pois non sei beber pola botella. Cando ia tomar o xel ou a sal, fixen un lío para abrir o xel, tomalo e despois beber, porque, por exemplo, pasoume cando ia co Team Galicia, mentres eu facía por tomar o xel, tranquilamente me sacaron uns 100 metros que despois tiña que recuperar o esforzo que supoñía.
E o último punto que non sei se me fixo perder tempo, pero que non fixen o que tiña planeado, foi a estrategia cos xeles. Esquecinme de tomar o primer xel cando tiña pensado no quilómetro 18 e empecé a tomalos no quilómetro 21,5. Empezando polo xel que non precisaba auga, porque non sabía cando iba a vir o seguinte avitullamento. Despois xa tomei a sal cando chegamos ao avitullamento no quilómetro 23. Na entrada de Casa de Campo, quilómetro 26,5, tomei o seguinte xel. No seguinte avitullamento, quilómetro 29, tomei a sal con cafeína. E xa por último, o último xel que levaba, pois tomei no quilómetro 32 antes de sair da Casa de Campo. A pesar de que non me sentaron mal e todo foi ben, pois fixen un lío cos xeles, xa que non sabía cando os tiña que tomar. E teño a sensación de que ao final fun metendo todo para o corpo á espera dun milagre e que me dera a enerxía que me ia facer falta para eses últimos quilómetros. Estes 2 puntos teño que adestralos máis para a próxima maratón, aprender a beber e levar mellor preparada a estrategia cos xeles. As sensacións foron moi boas durante toda a carreira e é certo que pasei por todas as situacións. A emoción da saída, pesimismo nos primeiros quilómetros porque ia moi por detrás do ritmo que tiña que ir, alegría de atoparme alguén coñecido en carreira. A verdade é que pensei que ia ir todo o tempo só e ao final, grazas a isto, pois pasou unha carreira moi rápido. Fortaleza porque ian pasando os quilómetros e ia moi ben. Cansancio e sorpresa porque pensei que ia chegar peor ao muro, aínda que as pernas xa se notaban o esforzo realizado. Emoción, non sei por que motivo, pero tiven ganas de chorar. Sobre o quilómetro 33,5 empecé a notar algo polo peito que me pedía chorar. Ao final non chorei, pero as ganas estaban aí. Esforzo, eses últimos quilómetros loitando contra as pernas e o crono para poder acadar o obxectivo. E satisfacción de acabar e acadar este gran resultado nesta dura carreira. Foi unha pasada ver cantar a élite, sobre todo os africanos, como ian todos acompasados facendo técnica de carreira. Eu estaba cantando tamén e cando os vin quedei empanado, pero non foi o único. O percorrido bastante duro para unha maratón é un continuo sube e baixa, aínda que vendo o perfil parece favorable, faise moi duro, sobre todo por esos últimos 6 km todo o tempo subindo. A parte favorable é que se vai pasando por varios lugares turísticos e fanse máis a menos os quilómetros xunto cos ánimos do público e os puntos de animación que hai. A distancia polo reloxo foi de 42,5 km. O prezo por participar era por tramos de tempo ou por número de inscritos, sendo o primeiro tramo de 65 euros, para o segundo tramo de 75 euros, xa para o terceiro tramo de 85 euros e para o último tramo de 95 euros. A isto hai que sumarlle a licencia da Federación Española e algún extra que queiras, como a grabación de medalla ou as fotos de carreira. Os puntos positivos, pois boa información da carreira, 3 distancias a escoller entre 10, 21 ou 42 km, recollida de dorsais na feira do corredor 2 días antes ou o día previo. Non se entregan dorsais o día da proba, pero creo que é algo normal porque sería unha loucura poder dar a saída. Servizo de guardarroupas, baños portátiles na saída, na meta e tamén nos puntos de avitullamento, caixós de saída e comezo por oleadas, retransmisión en directo da proba por televisión e seguimento de atletas mediante aplicación, animación durante a proba con bandas de rock e batucada, 11 avituallamentos intermedios, avitullamento final, medalla finisher que teño por aquí, unha pasada, que pesa tamén bastante, con opción de poñerlle o nome e o tempo. E xa vistes todo o que nos deron na bolsa do corredor coa recollida do dorsal. Os puntos a mellorar, pois a saída
pareceume un pouco caos, e iso que xa se sai por oleadas, estaba bastante adiante, pero sair cos da media maratón non sei se me acabou de gustar. Aparte, tive un choque contra outro corredor que quería atravesar para o lado dereito. Supoño que se farían menos metros, como pasa na San Martiño de Ourense, pero menos mal que non caí. O percorrido pola casa de campo faise moi largo e aburrido para min. A parte que xa coincide co posible muro, e como non vayas ben de cabeza pode acabar contigo e co obxectivo que leves. Non hai duchas, que supoño que será pola cantidade de corredores que son, pero se che dá tempo, pois sempre podes ir a onde estés aloxado. Antes de rematar, quero dar de novo as grazas a todos os que me animastes pre-carreira, durante a carreira coas mensaxes ao Garmin, e todos os que me felicitastes pós-carreira. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba, e vémonos nas carreiras.